E último acordo, dará conta máis polo miúdo dos detalles o conselleiro responsable de Xuventude, un asunto que ten moito interese para a mocidade galega e tamén para as súas familias. É moitas cousas, pero tamén un recurso de conciliación importante e, polo tanto, os esforzos que fai a Xunta de Galicia nese sentido sabemos que teñen moi boa acollida e teñen pendientes a moita xente antes da convocatoria, que é o que facemos hoxe. Hoxe aprobamos un ano máis a maior oferta de prazas para campamentos e actividades de verán que houbo nunca na historia de Galicia. Van ser casi 12.000 plazas, 11.932 prazas para persoas entre 9 e 30 anos, que son 302 prazas máis que na convocatoria do ano anterior. Hai moitas novidades, ahora explicará o conselleiro. Por exemplo, van ter prioridade aqueles que non participaron en ningunha actividade o verán pasado. Bueno, como apuntaba, como ben decía o presidente hoxe, o Consello dou unha vez máis, como sempre por estas datas, a luz verde a unha nova edición desa esperada campaña de verán que un ano máis volve a cadar esas cifras históricas que se suceden ano tras ano. Este seguramente é unha das campañas máis agardadas por as familias galegas, sen ningún tipo de dúbida, porque, por unha banda, é moi agardada pola rapazada, que pode aproveitar este tempo de lecer para ter seguramente de disfrutar dunha das mellores experiencias que poden ter no seu verán, e outra, pois tamén, como non, polas nais e polos pais, as familias galegas que atopan nesta campaña de verán un recurso de conciliación único para o tempo das vacacións, para este tempo estival. Polo tanto, un ano máis, facemos unha aposta clara e decidida na que investiremos algo máis de 5,5 millóns de euros con un doble obxectivo. O primeiro é facilitar, por suposto, a vida e a conciliación ás familias galegas e, por outro, tamén non menos importante, ofrecer un recurso de ocio, un recurso de lecer de calidade que podemos decir xa é un referente, unha referencia clara en todo o Estado español. Tal e como apuntaba o presidente, van a ser máis de 11.900 prazas repartidas por todo o territorio da comunidade autónoma. Supón, unha vez máis, un ano máis, un incremento de máis de 300 plazas en relación co ano anterior e conforman, por suposto, unha programación variada para os meses de xullo, agosto e setembro. Esta oferta que presentamos hoxe está composta por varias modalidades que se adaptan ás necesidades e as preferencias de cada usuario. Vimos recollendo moita información das actividades programadas en anos anteriores e temos, digamos, un retorno directo dos usuarios e das familias. Sabemos cales son as súas preferencias e, polo tanto, vamos a apostar por 5 modalidades que son os campamentos, os mini campamentos, os campos de voluntariado, as actividades para maiores de 18 anos e a oferta concertada en instalacións xuvenís. É unha programación ambiciosa que, por suposto, como sempre, inclúe actividades de carácter lúdico, de carácter cultural, deportivo e formativo e que lle vai a dar a nosa mocidade a posibilidade de que disfruten dun extraordinario verán. Por lo tanto, a convocatoria desta campaña de verán 2026 se fará pública este mércores, día 15, no Diario Oficial de Galicia, e a partir do día seguinte, por lo tanto, xoves, día 16, poderase solicitar xa a praza para aqueles campamentos, mini campamentos, campos de voluntariado e as ofertas para entidades ou grupos xuvenís. Deixamos, posteriormente, para o 18 de maio, a apertura do prazo e o proceso de solicitudes para as actividades exclusivamente de lecer alternativo dirixidas a maiores de 18 anos. Como se apuntou, no caso de que o número de solicitudes sexa maior o de prazas ofertadas, por suposto, estas se asignarán por sorteo. E tamén, como novidade, apuntaba o presidente, e atendendo tamén a moitas das demandas de mellora das familias, este ano terán prioridade nese sorteo as persoas que non foran agraciadas, que non tuveran a sorte de participar nos campamentos na campaña no ano anterior. Deste xeito, buscamos dotar o sistema dunha maior equidade ou garantizar a rotación e a participación dun maior número de mozos e mozas.
Esta oferta debullada fai que, unha vez máis, Galicia, sen ningún tipo de dúbidas e a moita distancia de outras comunidades autónomas, sexa un referente en todo o Estado a apostar por un programa atractivo e de calidade, ambicioso, que atrae o interese non só das familias galegas, senón tamén de mozos e mozas de outras comunidades autónomas e do estranxeiro.